Saúdos, como están? Despois das moitas queixas recibidas nos últimos días, o Goberno local estuda conxelar ou mesmo baixar o IBI o ano que ven. Anunciouno en rolda de prensa a concelleira de Facenda, que iso sí, insiste en que o incremento do imposto ven herdado do Goberno de Sánchez Bugallo. Cecilia Sierra tamén adiantou que intentarán cambiar a data dos pagos para que non coincida con outras taxas como a da circulación. Tras as críticas da oposición e as moitas queixas dos veciños pola suba do IBI e pola data elixida para cobralo, coincidindo con outras taxas, a concelleira de Facenda contraataca, faino anunciando unha posible baixada do imposto de bens inmobles para 2014. Cecilia Sierra quixo aclarar ademais que o seu goberno nunca subiu as taxas e que o aumento que percibiron os cidadáns desta volta é culpa do anterior goberno bipartito. Bugallo creó la mayor burbuja inmobiliaria de la historia en Santiago, que supuso aumentar en, vais a escuchar bien, a lo mejor os va a sorprender el dato, pero es el que es, supuso aumentar en 2.200 millones de euros, repito, 2.200 millones de euros, el valor de los inmuebles urbanos de Santiago. La subida del recibo del IBI aprobada por Bugallo y el bipartito supondrá aumentar el 100% del recibo del IBI. Segundo explicou Sierra, a suba do IBI ven dada polo incremento dos valores catastrais do solo posta en marcha polo anterior alcalde Xosé Sánchez Bugallo e que se aplica ano a ano ata 2019. Deste xeito, un inmoble da Rúa do Vilar que no 2009 pagaba de imposto 220 euros pasará a abonar ata 500 euros en 2019. E por iso di a concelleira que o seu goberno decidiu fraccionar a taxa, opción a que se acolleron xa 1.300 contribuintes. Isto permitiu ingresar nas arcas municipais 500.000 euros que se destinaron a investimentos e a gastos de emerxencia social. En calquera caso, Sierra insiste en que o Executivo local xa está a buscar solucións para que o pago non coincida ca declaración da renda e co imposto dos vehículos. Do IBI tamén falou hoxe a concelleira do BNG Elvira Cienfuegos. A edil nacionalista quixo lembrar que a suba do imposto era previsible e solucionable, ao igual que a coincidencia do pago con outras taxas. Declaracións de Elvira Cienfuegos nunha rolda de prensa na que anunciou que o BNG vai pedir melloras na seguridade vial na zona de Pontepedriña, máis en concreto no contorno do Colexio Ramón Cabanillas. Entre outras medidas, o BNG pide a creación dunha pasarela peonil sobre o río Sar e máis vixilancia na rúa Souto Paz. Amor Ruibal ou Clara Campo Amor son viais con moito tráfico e ás veces perigosos, e ademais dase a circunstancia de que son os principais accesos ao Colexio Ramón Cabanillas da Pontepedriña. Tendo en conta isto e máis as queixas dos veciños, o BNG vai presentar un rogo no que propón unha serie de melloras na seguridade vial da zona. Entre outras medidas, os nacionalistas reclaman a creación dunha pasarela peonil por debaixo da rotonda de Amor Ruibal e por riba do río Sar. Tamén propoñeremos que se enlace a través dunha pasarela peonil sobre o río Sar das dúas vías asfaltadas que chegan ao río por debaixo da rotonda, conectando así o barrio de Cardenal Quiroga co de Pontepedriña, propiamente dito, sen tránsito rodado. E, en terceiro lugar, a apertura ou recuperación do acceso peonil desde o barrio de Sar o colexio a través das Brañas. O camiño perdeuse co cambio de uso ou a perda de uso das Brañas e na situación actual non é posible acceder ao cole a través delas. Cienfuegos exixe, ademais, máis vixilancia na rúa de Souto Paz, unha das máis cercanas ao colexio pola que asegura moitos coches pasan en dirección contraria. A concelleira do BNG aproveitou a rolda de prensa para volver falar de dar, e que unha vez coñecido o convenio que se vai asinar nas vindeiras datas, a edil teno claro, Santiago será a cidade que máis pague por esta infraestructura. Cienfuegos lembra que os 9 millóns de euros acordados, que serán 10,2 o engadirlle o IBE, hai que sumarlles os terreos e as tarifas de xestión a pagar a Coanorte, que rondarán entre os 120.000 e os 300.000 euros ao ano nos vindeiros 45 anos. E a nosa seguinte parada é no Hospital Clínico, que hoxe recibiu a visita do presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, quixo coñecer a nova sala de críticos do centro que empezará a funcionar neste mes de maio, despois dun investimento de case 3 millóns de euros. Na visita ás instalacións tamén participou a conselleira de Sanidade, Rocío Mosquera.
O presidente da Xunta e a conselleira de Sanidade visitaron hoxe o Hospital Clínico para coñecer a nova sala de críticos do Chus. Trátase dunha área de 1000 metros cadrados de superficie con capacidade para atender a 18 pacientes de forma simultánea e dotada con tecnoloxía asistencial de última xeración. Alberto Núñez Feijóo xustificou o investimento de case 3 millóns de euros nesta sala por ser, dixo, unha obra necesaria e posible. Por tanto, era unha obra necesaria, pero ademais necesaria era unha obra posible, e unha obra posible significa pois ter unha política económica que posibilite en época de crise, en época de escaseza de ingresos públicos, seguir invertindo na sanidade. E isto é posible porque estamos intentando buscar todas as bolsas de ineficiencia no Servicio Galego de Saúde, na Administración Autonómica, e invertir en aquilo que é prioritario. En este momento consideramos prioritaria a sanidade pública. Durante a visita, a conselleira de Sanidade foi preguntada polo proxecto do novo centro de saúde de Galeras. Rocío Mosquera explicou que neste mes de maio deben estar avaliadas as ofertas presentadas para despois sacar a licitación o proxecto. Esperamos telo rematado a evaluación neste mes de maio para poder adxudicar a primeira parte, o primeiro concurso que foi o que saliu o ano pasado e despois proceder xa a licitación da obra. A nova sala de críticos do clínico empezará a funcionar neste mes de maio e daralle cobertura a unha área sanitaria na que viven 500.000 de persoas. Por certo, que o presidente da Xunta aproveitou para salientar que o rendemento cirúrxico no Servizo Galego de Saúde chega xa ao 75%, con 19.000 intervencións cirúrxicas máis en xornada de mañá entre os anos 2008 e 2012. E outra imaxe da xornada é a que recollamos nas hortas de Belvís para promocionar estes espazos e concienciar os cidadáns da necesidade de coidar o medio ambiente e a paisaxe. Hoxe celebrouse ali unha plantación de árbores froiteiros. As concelleiras María Pardo e María Castelao foron as encargadas de dirixir a actividade na que participou o xogador do Obradoiro, Libon Kendall. As hortas urbanas están a ser todo un éxito, porque os veciños da cidade agradecen poder ter a súa propia colleita e poderse achegar ao medio ambiente. Actualmente hai unhas 100 hortas entre Fontiñas e Belvís, pero esperase incrementar o número para atender ás solicitudes dos composteláns. E aínda que xa son coñecidas, o Concello quere promocionar aínda máis esta iniciativa. Para iso, hoxe botou man de Libon Kendall, o xogador do Obradoiro. A concelleira María Pardo agradeceulle o seu compromiso co medio ambiente e a sostibilidade da paisaxe. Yo creo que es un ejemplo para todos nosotros y además la labor dirigida pues a la concienciación pues de la sostenibilidad, del ecologismo y pues se lo agradecemos muchísimo desde el Concello de Santiago pues esta iniciativa que ha tenido. No solamente va a plantar estos árboles, sino que va a poner aquí 2 bancos con una placa para recordar, ¿no?, el momento. María Castelao destacou que esta iniciativa é a primeira que o canadiense fai en Europa. Quixo resaltar ademais que Santiago é todo un exemplo para outros concellos o facer este tipo de actos. Santiago é un exemplo como prestador deste servicio. Hai concellos que están tomando exemplo do que se fai en Santiago. Eu creo que estamos na línea correcta. A concelleira eu creo que seguirá traballando nesa línea porque a demanda dos veciños é crecente. Con esta iniciativa preténdese tamén concienciar os máis cativos que xa participaron en actos semellantes o Día da Árbore. E todo isto mentres os alumnos do Colexio Pío XII eran evacuados esta mañá por mor dun incendio na sala de profesores. Non se asusten que non se tratou máis que dun simulacro organizado polo Concello. A comunidade educativa e os bombeiros actuaron como se dunha emerxencia real se tratara e superaron a proba con nota. Ás 11 da mañá soaba a alarma de incendios no Colexio Pío XII por mor dun lume orixinado na sala de profesores. Era un simulacro, pero toda a comunidade educativa se comportou como se de unha emerxencia real se tratara. O fume propagouse inmediatamente polo primeiro andar do centro e os alumnos foron desaloxados. Os bombeiros tardaron tan só uns minutos en chegar ao colexio para sofocar as lapas. Todo no marco dunha iniciativa organizada polo Concello. O que se trata é de facer este tipo de simulacros en todos os colexios públicos para saber o tempo de resposta de evacuación.
Entón, se poñen a disposición todos os medios humanos e materiais que hai no Concello, Policía Municipal, Protección Civil, Bombeiros, e tamén se isto coordínase polo 112, tamén participa a Policía Nacional. Durante o curso 2012-2013 organizáronse simulacros en 5 colexios. O Concello pretende chegar a todos os centros de ensino no vindeiro ano escolar. Cos datos que temos hasta ahora, vamos a ir mellorando estes centros para ver cos datos que temos, e o ano que ven faremos unha nova programación en todos os centros xa con novos datos. Os próximos simulacros serán nos colexios de Conxo e de Fontiñas a vindeira semana. E hoxe presentáronse os cursos intensivos de Bran do Centro de Linguas Modernas da USC. Ofértanse un total de 27 cursos, entre os que se inclúen novidades como o euskera. Os cursos de verán do Centro de Linguas Modernas da USC están pensados para os alumnos que no vindeiro curso vayan estudar nunha universidade estranxeira cun programa de mobilidade, pero neles poderá matricularse calquera persoa interesada nas linguas que se ofertan e os estudantes de secundaria que cumpran en 2013 os 16 anos. Os cursos máis demandados seguen sendo os de inglés, pero o Centro de Linguas Modernas oferta tamén idiomas menos habituais como o euskera. Abrilo máis a outras linguas a outros tipo de a outras linguas que non habitualmente non se ofertan foi realmente a estrategia que demostra ser correcta e que potenciamos tamén este ano. A matrícula para os cursos permanecerá aberta dende o 1 ata o 25 de xuño. Farás unha proba de nivel para inglés e francés nos campos de Santiago e de Lugo e será requisito indispensable para que os cursos se oferten que haxa un mínimo de 8 alumnos matriculados. E xa está todo listo para que o sábado 25 Jedais, soldados imperiais e cazarrecompensas se dean cita de novo polas rúas de Compostela. Desta vez será para celebrar o 30 aniversario do 6º capítulo da saga, o retorno do Jedi. Se na anterior convocatoria celebrada en 2010 se superaron todas as expectativas, este novo desfile vai polo mesmo camiño, xa son máis de 350 as persoas inscritas. Os amantes da ciencia ficción e da saga Star Wars non terán que viaxar a unha galaxia moi lonxana para ver en vivo e en directo a personaxes tan lexendarios como Han Solo, Chewbacca ou o mesmísimo Darth Vader. E que tralo éxito do desfile de 2010, Santiago volverá a ser escenario do Imperial Stormtroopers, un evento no que se darán cita máis de 350 persoas caracterizadas como personaxes da Guerra das Galaxias e que percorrerá o casco histórico. O 19 de maio é a data límite para apuntarse ao desfile, no que se lle fará unha homenaxe a Constantino Romero, o actor falecido hai uns días e que lle puxo voz ao malo malísimo da saga. Estes días, digamos que nos sorprendeu a repentina morte de Constantino Romero, actor de dobraxe que coñecido en todas as cousas por a voz de Darth Vader en España. E, bueno, digamos que xa comezamos os contactos coas organizacións invitadas que veñen ao desfile para facerlle unha homenaxe conxunta. En principio, desfilaremos con crespos negros e logo, quizáis, un acto máis concreto. Aproveitando a rolda de prensa, os organizadores do desfile deron a coñecer o vídeo promocional do evento no que podemos ver a Darth Vader nas obras da terceira estrela da morte, ou o que é o mesmo, a Cidade da Cultura. A comitiva partirá do Instituto Xelmírez ás 6 da tarde, onde se vestirán, para logo percorrer as rúas da Zona Bella e rematar na Praza do Obradoiro arredor das 7:30 da tarde. Por certo, que Reyes Leis aproveitou para falar da campaña de Bran no aeroporto con 12 conexións internacionais. Iso axudará, di Edil de Turismo, a encher os hotéis na temporada alta. A concelleira tamén se felicitou polos bons datos que acumula o Camiño de Santiago, cun aumento progresivo de peregrinos neste 2013. É certo que hai uns bons datos en canto a peregrinos, moi bons, sigue a crecer a cifra de peregrinos cada ano, este ano tamén segue a ser así, eso é sempre positivo e a tendencia sempre é a ir a máis, a partir de maio, cando empeza realmente os datos turísticos a ser moito mellores, empeza a tempada alta, por dicirlo así. Tamén, por suposto, a feito de que a ponte caia en Venres, o sea, de que teñamos ese festivo, tamén é moi posible que se achegue moitísima xente, xa sea visitante ou turista a Santiago, pero non temos de momento datos de ocupación ni estimación, nin de momento se hostelería ten unha previsión. É certo tamén que cando deron a previsión de Semana Santa, ao final a previsión foi moitísimo mellor do que se deu.
E falamos agora do Día das Letras Galegas, que tamén se vai celebrar nos supermercados Gadis. Como é habitual, a empresa galega súmase á conmemoración e faino de dous xeitos, repartindo máis de 2 millóns de bolsas cun texto de Roberto Vidal Bolaño e regalando un libro entre os seus clientes. Desta vez será unha obra feita ex profeso para esta iniciativa e que leva a sinatura de Xosé Antonio Perozo. Supermercados Gadis leva xa 11 anos celebrando o Día das Letras Galegas do mellor xeito posible, difundindo a obra do autor homenaxeado en cada edición e regalando libros. Este ano non é a ser unha excepción. Os seus establecementos xa están a repartir máis de 2 millóns de bolsas de plástico cun texto impreso das Actas Escuras de Roberto Vidal Bolaño. Foi un autor teatral moi prolífico, polo que este ano escollemos un anaco das Actas Escuras, obra de teatro moi recoñecida. Máis de 2 millóns de bolsas de compra convertidas en soporte cultural levan impresos nestes días este pedaciño do extenso legado de Vidal Bolaño. Ademais, Gadis regalará 30.000 libros entre os clientes que fagan a compra na véspera das Letras Galegas. Desta vez optouse por lle encargar un texto novo ao escritor Xosé Antonio Perozo. O autor explicaba que Sopas de Letras en Gadis é a primeira novela publicitaria e agradecía esta iniciativa da cadea de supermercados. Estou moi contento de que haxa en Galicia 30.000 persoas ou 30.000 familias que podan terlo na súa casa e que isto sí que é unha forma, o sea, isto que fai Gadis é unha forma de ser galegos e de traballar por Galicia, aparte, como decía Belén, de encher a cesta da compra. Creo que é a primeira novela publicitaria ou con matiz publicitario da historia e la inauguramos con Gadis. Sopas de Letras en Gadis narra a historia dun profesor e de varios alumnos que tratan de localizar un libro do século XII que se atopa desaparecido e que para iso seguían por pistas das sopas de letras. A novela está ilustrada por Suso Cubeiro. Na presentación desta iniciativa tamén participou Belén Quintáns. A viúva de Roberto Vidal Bolaño agradeceu novamente a homenaxe que supón o Día das Letras Galegas porque lle quita ao teatro o estigma de ser un xénero literario menor. A viúva de Roberto Vidal Bolaño tamén a víamos na presentación de Criaturas, a montaxe que se poderá ver no Teatro Principal o xoves e o venres. Trátase dunha das obras máis coñecidas do dramaturgo compostelán que porán en escena algúns dos actores que traballaron con Vidal Bolaño hai 13 anos. Roberto Vidal Bolaño será protagonista no Teatro Principal os vindeiros días como parte da programación especial do Día das Letras Galegas. Se na fin de semana se porán en escena bailadelas, o xoves e o venres poderemos ver a montaxe Criaturas. A compañía Teatro do Aquí, creada polo dramaturgo homenaxeado este ano no Día das Letras Galegas e que agora dirixe a súa viúva Belén Quintáns, recupera esta obra cómica baixo a batuta de Baristo Calvo. 13 anos despois da súa estrea, Criaturas volve a Compostela, cidade que veu nacer o dramaturgo. A alegría porque Roberto Vidal Bolaño era sobre todo e ante todo compostelano. E así o deixou recollida na práctica totalidade da súa obra, así que creo que era de recibo que este ano que se dedican as letras galegas e que o seu espectáculo anda por aí circulando, estivera no Teatro Principal en ese día, aínda que teño a sensación de que é así un pouco suicida, porque eu que son medio compostelana tamén, se estivera aquí, igual xusto ese día non estaba, pero pola ponte, porque é venres e porque igual hasta temos sorte e non chove. Ademais, repiten moitos dos actores que acompañaron a Vidal Bolaño na estrea de Criaturas, como Belén Constenla, Marcos Orsi ou Vicente Souza. A representación serán os xoves e o venres ás 9 da noite. As entradas xa están á venda, o prezo de 10 euros nas canles habituais e na billeteira do Teatro Principal. Existe un bono especial para asistir ás dúas obras de Vidal Bolaño que se representarán no Principal, o prezo de 16 euros. Achegámoslles aínda máis ideas para encheren o seu tempo libre na nosa axenda cultural.
E da man de Meteo Galicia imos ver que nos depara o tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia toparase mañá baixo influencia dunha borrasca con moito aire frío, así os ceos alternarán nubes e claros, con chubascos ocasionais máis intensos e frecuentes canto máis ao norte. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán do norte. Nos xoves os ceos presentarán intervalos anubrados con chuvias intermitentes máis intensas nas derradeiras horas da tarde. As temperaturas seguirán sendo baixas e os ventos soprarán moderados do oeste. O venres será unha xornada inestable con ceos anubrados e chubascos intermitentes. As temperaturas mínimas subirán lixeiramente, mentres que as máximas seguirán sendo baixas. Os ventos soprarán moderados do oeste-noroeste. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvias durante toda a xornada. As temperaturas baixarán sobre todo as máximas. Os ventos soprarán do norte frouxos pola mañá e moderados pola tarde. Para os xoves agárdanse ceos moi anubrados con chuvias intensas durante toda a xornada. As temperaturas manteránse sen cambios e os ventos serán frouxos do noroeste pola mañá e moderados do oeste pola tarde. No venres os ceos estarán prácticamente cubertos con precipitacións durante todo o día. As temperaturas mínimas subirán lixeiramente, pero as máximas baixarán. Os ventos soprarán frouxos do noroeste pola mañá e do suroeste pola tarde. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois a información do tempo rematan as novas, unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos co preguntoiro, non se movan.